Eu só teño 5 anos e sei que aínda non comprendo moitas cousas. Por exemplo, non comprendo por que temos dedos nos pés ou por que escribo coa man esquerda. Sei algunhas cousas, gústame darlle voltas ás cousas. Sei, por exemplo, que as palabras se fan na boca, moitas na lingua, aínda que non se ven. Verse só se poden ver escritas. Cando estaba aprendendo a ler, un día pensei que guardaba na barriga todas as palabras do mundo. Despois descubrín que non, que as palabras son como os pensamentos, están e non están. Resulta que hoxe non deixo de mirar na lingua. Porque estou preocupada, xa que non os escoitei. O problema máis grande é que están perdendo os nenos a lingua. É certo que os nenos estamos perdendo a lingua? Sí, moitos nenos e nenas están perdendo a lingua, sobre todo nas cidades. E como é que facer para non perder a lingua? Pois tes que falar moito. Como de moito? Moito, tes que falar seguido. Por iso, levo hoxe todo o día que non paro de darlle a lingua. Hola, hola, bos días, boas tardes. Vou saudando a todo o mundo pola rúa. E a veciña do terceiro, no ascensor, contelle que mamá mercara 200 gramos de queixo, 300 gramos de chourizo, 200 gramos de salchichón e 3 vistas de porco. E cando cheguei a casa, puxeme a cantar a rianxeira. Ondiñas veñen, ondiñas veñen. De cando en vez saco a lingua. E dígolle, hola, estás aí, hola. Segues aí, menos mal. Eu non comprendo como se pode perder unha lingua, de verdade. Que non o comprendo. Como pode alguén perder a súa lingua? Parece increíble, aínda que a xente fala diso, entón será certo. Eu, por si acaso, espero non deixar de falar nin en soños. Nin en soños vou perder unha miña lingua.